Dotación do Servizo Municipal de Emerxencias, Bombeiros do Salnés, Policía Local e o 061 desprazáronse onte a noite á rúa Aquilino Iglesias por unha alerta de incendio nun edificio. A falsa alarma foi provocada por unha churrascada. Foi un incendio nun edificio, neste caso na zona dos Duráns, e o cal, manifestaban que saía fume polas ventás e xa incluso lume, e, finalmente, era que na terraza dun quinto andar estaban a realizar unha barbacoa. No caso de Protección Civil, esta non foi a única falsa alarma que recibiron esta fin de semana. Unha que é bastante recurrente, que é sobre un incendio forestal na falda do Monte Xiabre, que é debido a que a veces na central eléctrica dos aeroxeradores que se atopan na falda do monte, que dá cara ao lugar de Saiar, cando se pon unha bruma sobre esa zona, parece que hai incendio. Evidentemente hai que sair a comprobalo, porque non se pode dar sempre por falsa esta información. Francisco Busto calcula que cada ano se producen algo máis de 50 falsas alarmas. O mellor poden ser en torno a 50 chamadas ao longo de todo o ano aproximadamente. Sobre todo, o dato importante que eu creo que teñen un baixo índice de intencionalidade, non? Como comentaba anteriormente, suelen ser chamadas porque a xente ve sair fume, en ocasión son queimas. O problema destas chamadas atópase na posibilidade de desatender unha situación de emerxencia real por acudir a unha falsa alarma. Senón que en ese momento que se desplaza unha unidade e que se desplaza persoal a comprobar esa incidencia, se realmente se produce unha incidencia real, se vai a demorar a atención a esa incidencia real, co cal, eso sí que é un problema grave, non? Non tanto o custe económico, non vamos a entrar tanto en valoracións económicas, senón realmente o que pudera pasar, que aí podemos estar xogando con vidas en perigo e demais. As saídas por chamadas malintencionadas son escasas ao longo do ano. Isto é grazas ao labor que dende o 112 fan para analizar as emerxencias.